E antes de marchar, propoñémoslles achegarse á arte secular do encaixe que segue moi viva en Camariñas. A Vila Mariñeira é estes días lugar de encontro de artesás de todo o mundo. O inconfundible son dos palillos recibe os visitantes nunha mostra que aúna tradición e vanguarda. O repenique dos palillos é unha peza insustituíble da banda sonora de Camariñas. Escóitase a ritmo trepidante na mostra do encaixe. Está nas mans sabias das artesás que se moven áxiles para crear pezas delicadas que son tradición, cultura e historia. Que xa foron nosas abuelas, nosas nais, e nos seguimos. O problema é que agora as generacións que veñen os seguintes non lles gusta moito. Bueno, pero nós, mentes vivemos, nos ainda vai. Chega a tradición. A ver, a mí gusta moito. Eu tens que a cara problema con a cara costa, estás palillando, despois que se che pasa un pouco todo. Manteñen viva a arte secular dos fíos, unha loita que comparten coas artesás do encaixe de países como Italia, Arxentina, Portugal e Polonia, que están presentes na mostra. Desde Cataluña chegaron as punteiras. Las punteiras de hoy día pretendemos eso, llevar las puntas a la actualidad. No limitarnos a hacer, en Cataluña había mucha costumbre de hacer abanicos y pañuelos y salir de los abanicos y los pañuelos y hacer otras cosas. A estas alturas, ninguén pon en dúbida a versatilidade do encaixe demostrada en cada unha das coleccións do desfile de novas deseñadoras como Sofía García. As súas creacións son unha homenaxe ás choronas de Cangas do século XIX. Quero facer un pouco un homenaxe a estas mulleres que nun contexto histórico no que era moi difícil ganarse a vida sendo muller, conseguiron sair adiante as súas familias, claro, quixen facer este homenaxe. Eu antes vía o encaixe como algo moi delicado, solo para certas cousas, eu vía pois ao mellor en roupa de cama ou incluso vestidos de noivas, pero chegas aquí e daste conta que o encaixe ten un mundo moitísimo máis amplio e ten miles de utilidades. A mostra do encaixe pecha a súa 35ª edición, reforzando a súa proxección internacional, tecendo o futuro.